Trileuco Solutions é unha empresa radicada na Universidade da Coruña que ofrece aos seus clientes todo tipo de solucións informáticas. Naceu aquí, no viveiro de empresas da Universidade da Coruña, onde se formaron os promotores desta iniciativa empresarial. A universidade ofrece unha serie de viveiros a empresas que teñen proxectos innovadores, empresas que sallan dos grupos de investigación, como alumnos que presenten unha idea que lles aparece. Un dos proxectos deste grupo de emprendedores ven de ser premiado no 2011. Trátase de Let's Learn, unha plataforma aberta para a aprendizaxe en rede de idiomas. As tecnoloxías da información ten que ser o que levante esta crisis, non? Que estamos vivindo neste momento e penso que vai tirar para diante, sí. A iniciativa de Trileuco Solutions supón unha mostra de confianza no futuro e unha aposta pola importancia das tecnoloxías da información e das comunicacións nese futuro.